Se me podes facer unha valoración un pouco dos resultados, porque, bueno, gañaste nun feudo dos socialistas, difícil, e, bueno, un poquinho, como foi posible iso? A que o Bueno, valoras? pois a verdade é que o reto era tremendamente complicado porque, bueno, gobernamos 16 anos no Concello desde o ano 92 hasta o ano 2007. No 2007 pois tivemos uns resultados tremendamente malos, non? Fixemos un proceso de renovación profunda no partido. Eu creo que a clave e o segredo está pois en todas as persoas, o que nós chamamos a infantería do partido, a xente maior que temos nas parroquias, que se volcaron, que confiaron plenamente en nós, que confiamos plenamente en que sabía que podíamos ganar. Todo era adverso, todo eran problemas, as enquisas que saían publicadas, os datos que manexaban os outros partidos nos decían que o Partido Socialista tiña unha maioría absoluta, pero nos creímos nas nosas posibilidades. Eu creo que con traballo e con moito esforzo fomos capaces de conseguir explicar aos veciños porta a porta o noso proxecto político, o noso programa, baseado sobre todo en tres aspectos fundamentais: o rural, porque a Estrada é un concello eminentemente rural, temos 51 parroquias, somos o concello de España que máis núcleos de población temos, e sobre todo rural, sobre todo emprego e por encima de todo xestión, non? A xestión, ao final, os políticos somos xestores de fondos públicos e, polo tanto, temos que administralo con moita precaución, ser transparentes e, desde logo, con recursos eficaces. E como valoras, digamos, porque, bueno, no teu caso sí que, digamos, conseguiches un feudo difícil, sen embargo, en Silleda, que gobernaba unha coalición, foi castigada, non? Sí, a verdade é que, bueno, cada concello ten as súas particularidades, non? Eu, desde logo, o candidato do Concello de Silleda, me parece un candidato extraordinario, unha persoa que traballou duro, e a veces tamén en política é certo que fai falta esa pequena pizca de sorte, non? Nós tuvemos esa pequena pizca de sorte aderezada con moito traballo, pero sobre todo creo que baseada na humildade, e iso é algo que lle estou recalcando constantemente a todos os membros do noso equipo. Temos que ser humilde nas vitorias e nas derrotas, e eu creo que agora mesmo máis, non? Me parece que se castigou tamén un pouco algunhas toques de prepotencia que podía ter sobre todo o Partido Socialista e que eu creo que non lle favoreceu. E unha cousiña, parece que a renovación está triunfando dentro do Partido Popular, vimos contigo, unha persoa nova, tamén con Cubela, que é o alcalde máis novo en toda Galicia. Crees que precisamente é o que lle falta ao PP renovarse? Eu creo que os procesos de renovación son difíciles, e está claro que moitas veces, cando te metes na cama polas noites a pensar que é o que vas a facer, pois moitas veces é máis fácil ser conservador, non tomar decisións demasiado importantes ou que afecten demasiado a estrutura do partido, non? Nós en ese caso tuvémoslo claro, non había ningunha persoa que fora cancelleira nos últimos 15 anos, non repiteu nadie tampouco da lista do ano 2007. A verdade é que o entendeu todo o mundo perfectamente e tivemos a súa colaboración e participaron directamente e activamente no proxecto, e eu creo que moitas veces a renovación é cuestión de xenerosidade, non? E cando encontras persoas xenerosas que están dispostas a sacrificarse ou a dar un paso atrás temporalmente para que outros poidan participar en primeira liña, eu creo que aí está o segredo, non? E iso, entramos xa na psicología das persoas, e eu en eso si tuve a miña sorte, a miña pizca de sorte, e unha parte do mérito de todo isto tamén é desas persoas que souberon estar á altura. E falamos de renovación en sitios ademais de zonas rurais que triunfou o PP, pero, sin embargo, nas grandes cidades, en Pontevedra, digamos, non hubo ese apoio. A que se debe isto? Sí, a verdade é que o caso de Pontevedra e o caso de Vigo, para min foron bastante chocantes. Eu entendía que das 7 grandes cidades, as tres da provincia de Pontevedra, Vigo, Pontevedra e Vilagarcía, tiñamos moitas posibilidades de gobernar, non? Tiñamos tres magníficos candidatos. Eu creo que Corina está todo dito sobre ela, non? E tamén Telmo era un candidato moi bo, pero a veces decíamos antes, eu tamén estaba claro, e tiña claro, non? Que ou ganas un goberno nun momento puntual, ou nós accedíamos á alcaldía en este momento, ou senón despois sería moi difícil facelo, non? E neste momento o Partido Popular tamén fixo un proceso de renovación, pero como se suele decir, cada maestrillo tiene su librillo, non? E nós fomos eso, a ser humildes e a intentar falar con todo o mundo, e non debemos de perder esos principios que nos levaron a cadar a maioría absoluta.